Internet y televisión online. Cobalonmano. Saludos e benvidos a Minuto 91 Galicia. Así coa música dance, damos paso a estas imágenes. Aquí as teñen. Acabamos de facer a montaxe tras chegar dende a Guarda nunha viaxe fermosa para presenciar un auténtico partido de balonmán femenino. Xa decíamos ao longo de toda a semana, nosa publicidade, no spot publicitario, nos jingles, que isto iba a ser un inferno como en Zagreb. A sangriña, a rebosar. Aí os teñen, os xiareiros casi se comían o parqué. En algúns momentos, cando colexados do encontro pitaban en contra dos seus intereses. E aí temos as loitadoras, dámbolos conxuntos, vermellas, Porriño, azules, Mecalia. Primeira mitade magistral do equipo de Abel Estévez. Chegou a irse en algúns momentos de 6 puntos, un 6-12, amplia ventaxa. Pero tralo descanso e a lesión de Isa, a cal bota a culpa deste marcador Abel Estévez, o remato do encontro na nosa unidade móvil, que estuvo apostada na entrada da Sangriña. Toda a clase de facilidades por parte da directiva. Dende aquí, moitas grazas. A presidenta falou para nós, tamén estivo na unidade móvil. Ali estivo tamén o adestrador do Mecalia. Xa teñen as súas verbas, xa teñen as declaracións dos protagonistas. E aquí están os momentos do encontro, partidazo. Disfruten deste ambiente excepcional, maravilloso. Máis xente hoxe que cando o domingo chegaron aquí a xogar co equipo soviético no torneo europeo. Máis de 1000 espectadores. Non lo dixeron os membros da directiva que estaban cortando as entradas e recollendo tamén os tapóns. Unha vez máis, darlle as grazas a todo o pobo da Guarda e limítrofes pola colaboración con ese xoven da Guarda que ten que ir aos Estados Unidos por unha enfermedade un pouco rara. Non vai haber un partido. Bueno, logo escoitamos as verbas, xa as teñen para escoitar da presidenta deste equipo, Mecalia Guardés. Estamos disfrutando da primeira mitade. Eran os momentos máxicos do cadro de Abel Estévez. É unha muller. Pasen e disfruten, señoras e señores. Ali Fernández, todo o que tiraba o marcaba. A primeira mitade foi excepcional, das mellores da tempada. Estaba tamén anonadado, asustado Abelai, noso compañero da Radio Galega, que hoxe sí estivo aquí. Ahora cambiaron un pouco, meteron no voleibol, pero bueno, hoxe estivo conosco saudándonos no tempo de descanso. E aquí teñen vostedes como entraban todo o que tiraban as porriñesas. A primeira mitade foi do Porriño. Descaradamente xogaban a placer, parecía que nese momento non era nin o Mecalia nin a súa sombra. E temos unha tamén das xogadoras do cadro guardés que sairía tras ese encontronazo. Pero tras o descanso todo se cambiou decorado. Foi o Mecalia o que se viu arriba. Eu que creo que foi coa axuda desos xiareiros, centos deles que hoxe arrouparon de que maneira. Así remataba a primeira mitade con estas imaxes que estamos a ter aquí. Dende a grada recriminaban os colexados do encontro as decisións arbitrais nese intre. Aí estaban os 30 minutos, Isabel. E aquí temos no
descanso, levantándose xa para tomar un cafeciño, unha cervexiña e voltar xa ao seu lugar para non perdelo. E aquí comenzaban xa os cerros das Porriñesas, empezaban xa os nervos a fallar. As do Becalia víñanse arriba. E tiñamos a Necane e a Mújica intentando disparar cara a porta, pero esta vez xa non entraban. E ademais estaba xogando moi ben a Mecalia. Algún que outro entraba, como este de Ali Fernández, que xa contra o final estaba un pouco esgotada físicamente. Non lo dixo o remate do encontro na nosa unidade móvil. Non sabía la que nos tiñamos esa parafernalia hoxe montada na Guarda. Aí estaba Ali, con ese xesto de alegría. Recibía os parabéns das súas compañeiras. Pero as da Guarda tamén facían isto. Gol, tanto. Aí estaba desesperada a cancerbeira porriñesa. Xica voltaba a marcar para as porriñesas. Aí temos axudando a unha das xogadoras e limpando o parqué rapidamente. E aquí temos como perdía. De que maneira? E perdían o partido ao final. 31-27. Este é a reportaxe que tenemos dentro da Guarda. Acabamos de ver estas imaxes e de verdade que en algún momento pon os pelos de punta, Que bonito xesto final. Todas amigas, a pesares de ser rivales durante 60 minutos. E ao final, claro, marchamos a grada. Brindaron con cava, con sidra. Un escándalo hoxe a Sangriña. Como si ganasen a final da Copa do Mundo. Increíble esta afición. E nós, cámara en man, e veña a gravar os xareiros. Eles eran os protagonistas. Aí os teñen. Nos grandes eventos vense as grandes aficións. Eles levantaron o marcador. Gañaron casi o 50% deste encontro. 31-27. Son as estrellas. Ela non pudo brillar ao final. Aí está Ali, a nosa unidade móvil. Graciñas a todos e a todas por estar connosco no balonmán cada fin de semana. 31-27. Así rematamos a nosa reportaxe. Deica vindeira fin de semana con máis deporte. O balonmán descansa, chega o Mundial.